Parking Santa María Nai. O parking máis barato de Galicia. Bueno, buenos días. Cando xa levamos 8 días de confinamento e cando nos acaban de anunciar que temos que estar 15 días máis confinados, moitos de vos, moitos de ustedes estarán preguntando pero que é o que está pasando, non? Porque se xa levamos 8 días e cada vez na televisión e na radio vemos que está aumentando moitísimo o número de casos, que está aumentando moitísimo o número de mortes, para que vale o confinamento. Eu quero darlle unha explicación que vai encamiñada a decir o confinamento, o encerro, é fundamental. Porque estando todos nas nosas casas, estando eillados, sigue aumentando o número de casos. O van a entender fácil. Cando unha persona se contaxia, o tempo que tarda en dar os síntomas esa enfermedad oscilan entre os 5 ou 6 días e os 14 días. Nos levamos 8 días confinados. Polo tanto, a inmensa maioría de casos que se están detectando en estes 8 días son pacientes que se contagiaron antes de que nos pecháramos todos nas nosas casas. Ao mesmo tempo, antes non había probas diagnósticas masivas, o que se chaman os test rápidos. Xuntanse dúas cousas. Todos os contagiados de antes do confinamento empezaron a dar síntomas e son diagnósticos. E había moita xente, incluso asintomática, que ao facer moitas probas tamén diu positivo e por iso se dispara a curva de contagiados. Que debería de pasar agora? Na medida que eses 8-12 días xa é o tempo en que todos diron os síntomas os contagiados anteriormente, e unha vez que agora nós estamos illados e non nos contagiamos uns a outros, a partir do día 7-8, é dicir, de hoxe, hasta o día 12, se isto fora lóxico, a curva de crecemento de contagios ten que empezar a ir aplanándose un pouquiño. Que é aplanándose? Que cada vez, lentamente, ten que ir habendo un menor número de contagios a partir de agora. Por iso é fundamental que estemos nas nosas casas, é fundamental que guardemos as medidas de higiene. É moito máis importante, o máis importante de todo é que se todos temos que estar na casa e todos temos que guardar as medidas de higiene, quen máis ten que estar na casa son aqueles que máis risco teñen de padecer esta enfermedad e que esta enfermedad sea moi mala para eles. É dicir, os nosos maiores e as nosas persoas, nosos cidadáns, que teñen enfermedades que agravan esta enfermedade. Cales son estas enfermedades? Son, fundamentalmente, aqueles que padecen enfermedades de pulmón, aqueles que padecen enfermedades crónicas de corazón, os que teñen problemas de coagulación da sangre, os que teñen enfermedades renales, enfermedades de fígado, pacientes que están a tratamento oncolóxico ou pacientes hipertensos. Os hipertensos tamén é moi importante que se cuiden moito porque hai algunha información que dice que este virus é particularmente selectivo contra estes pacientes. A maiores destes cuadros, quenes son? Pois todos aqueles que teñen máis de 70 anos. Por iso que cando estes días vexo xente de máis de 70 anos pola calle, paseando, facendo cousas, eso non está ben. Nunha casa teñen que estar confinados todos, e só debe de salir a facer a compra o máis sano e o máis novo desa casa. Debe de salir coas súas mascarillas, debe de salir cos seus guantes, e cando volve á súa casa onde están os maiores, ten que lavarse ben as maus, antes de tocarlle a nada nin a nadie, directamente ao baño, lavarse ben as maus e todo aquilo que poda levar el que poda vir contaminado. Digo isto porque os nosos maiores son especialmente sensibles a que un virus que traigamos de fora o metamos dentro. Se cumplimos estas normas e se todos nos quedamos na casa
isto vai a parar, vai a empezar a parar dentro de moi pouquiños días. Por lo tanto, temos que ser solidarios e temos que estar traballando aí. Outra recomendación que lle quero dar á xente. Moita xente me chama, bueno, que eu teño un pouco de catarro, teño un pouco de tos, teño un pouco de fiebre, doeme a cabeza. Quenes son os pacientes e que ten que facer un paciente de riesgo? Acordémonos, quen é paciente de riesgo? Os maiores. Quen é paciente de riesgo? Os enfermos que acabo de citar. Quenes son pacientes que teñen que estar moi atentos e controlalo? Os que atenden os nosos maiores. O que se chaman traballadores sociosanitarios, que traballan en centros de día, que traballan en xeriátricos e tal. Todos eles, se teñen algún síntoma de infección respiratoria aguda, tos, fiebre, dolor de garganta, dolor de cabeza, estes todos que teñen que facer? O primeiro, chamar ao seu centro de saúde, falar co médico de guardia ou con quen o dirixan e contarlle os síntomas que ten. Primeiro, en que traballa? Porque iso é moi importante. Se traballa nun asilo, nun geriátrico, ten que dicir a primeira. Porque estes pacientes de riesgo, estes pacientes maiores e estes traballadores sociosanitarios, automáticamente o médico do centro de saúde, ao escoitalos, vai a poñerse en contacto con medicina preventiva e teñen prioridade total para facerlle esas probas diagnósticas e saber se é que ten un caso ou se é que non ten un caso. Insisto moito en todos, pero permitideme que sexa particularmente, digamos, insistente en aqueles traballadores de centros de maiores e aqueles que cuidan a persoas maiores, inda que non sean asilos, pois que teñen familia e todo eso. Cando hai algunha dúda, rapidamente chamado ao centro de saúde, e no propio centro de saúde van a darvos un consello, van a escoitar o que lle decides e eles mesmos van a contactar con esa medicina preventiva da residencia de Ourense e van a pasar dúas cousas. Unha, ou mandan a alguén á casa que xa vos fai directamente o que é a proba na casa, ou vos mandan ir en coche a un punto determinado donde chegades e sin baixar do coche toman unha mostra de saliva e posteriormente vos din se isto é positivo ou é negativo. Bueno, me preguntan tamén moita xente, nos podemos contagiar dúas veces? Moi raro, prácticamente olvidarse deso. Este é un virus que, unha vez que o pasamos, xenera unha inmunidade. E esta inmunidade queda prácticamente establecida para toda a vida. Hombre, pode haber casos moi raros que teñan dúas veces. Serían pacientes con déficits inmunológicos, o sea, pacientes que non fabrican correctamente os anticorpos, pero unha persona que se infecta dúas veces xa non é un problema de virus, normalmente que terá el outra enfermedade base que sexa a que lle produce que se poda infectar dúas veces. E por último me preguntan, cando acaba isto? Vai haber outra oleada? Bueno, mirade, na medida que o virus se vai pasando de unhas persoas a outras, o virus cada vez vai sendo máis débil. Por qué? É fácil de explicar. As cepas máis graves, con sintomatología máis grave, cando afectan a un paciente, pois ese paciente inmediatamente ten síntomas moi graves ou incluso falece. Iso fai que esa cepa grave, o paciente que está grave rapidamente, quédase na casa, quédase no hospital, ou vai a unha UCI ou falece. De maneira que esa cepa que é moi grave, limitas, ese paciente non contagia. Cales son as cepas que se contaxian máis? Pois aquelas máis leves, onde o paciente só nota un pouco de catarro, un pouco de tos, anda pola calle ou andaba pola calle, esas cepas leves son as que van contaxiándose máis. Por iso, a maioría, un 70%, un 60-70% dos casos, son pacientes que se tratan na súa propia casa, no seu propio domicilio. Pero ao mesmo tempo isto vai, como digamos, creándonos unha vacuna, e na medida que máis xente se contagiou e xa pasou ese caso, prácticamente pois vai a facer que a población cada vez este máis preveñida. Non habrá unha segunda oleada se nos quedamos cunha cousa. A nosa vida non vai a volver ser igual. Non podemos, manosearnos uns a outros. Temos que lavarnos moito as mãos,
temos que manteñer unha distancia social. As autoridades, antes, nos dedicábamos a barrer as calles e a barrer as aceras. Hai que desinfectar os lugares públicos, os bancos, os columpios. Si todos aprendemos unha cultura na que vemos que é necesario prevenir durante canto tempo, o ideal é para sempre, pero polo menos no período de 8, 10, 12 meses, que é o período que pode tardar en chegar unha vacuna axeitada. No momento que chegue unha vacuna axeitada, China está en eso, todos os países do mundo están, automáticamente todos nos vacunaremos e, polo menos do coronavirus, quedaremos bastante protegidos. Por lo tanto, eu quero rematar con as palabras de ánimo. 15 días outra vez, duros, sí, pero veredes como si todo ten unha certa lógica e todos cumplimos o que temos que facer, vamos a axudar a que os sanitarios enfermen menos, vamos a consultarnos máis por teléfono e solamente aqueles que sean pacientes graves e síntomas importantes son os que teñen que empezar indo a centros sanitarios, e vamos a conseguir que esa cadena de transmisión se corte. O virus non vai nin polo vento, nin ven polos ríos, non. O virus pasa cando un contacta con outra persona infectada ou cando unha persona lle toca as superficies que están contaminadas e despois se toca a cara, a boca, a nariz ou os ollos. Por lo tanto, distancia, higiene e, sobre todo, cuidar moito, moito, moito aos nosos maiores. Parking Santa María Nai. O parking máis barato de Galicia.